A campaña de marisqueo en Noia encara o seu remate cun balance desigual. Tras un inicio complicado pola presenza da toxina, o mes de decembro permitiu mellorar os resultados, tanto en capturas como en prezos. A campaña comezou con dificultades, marcada por varias semanas de paralización. Bueno, a campaña ahora en decembro ben, pero o primeiro moi mal, 15 días de toxina, bueno, ahora en decembro ben, o 30 acabamos, o 30 de decembro. Nesta primeira fase predominou a extracción de determinadas especies, aínda que non todas tiveron a mesma presenza. A xapónica foi a especie máis abundante, mentres que outras tiveron unha presenza máis limitada. A xapónica, máis ben, é berbecho cuarta, é unha babosa, hai xente que vai a babosa, hai xente que non, pero a xapónica, bueno, ainda se están traendo algo, é máis o berbecho cuarta, un pouco terceira, pero moi pouco, bueno, faise un xornal. A pesar dun mes curto de traballo, os prezos acompañaron. Ahora os precios foron bastante ben, a xapónica mediana foi a sobre 18 euros, a babosa a 43, o berbecho de cuarta case a 6 euros, e bueno, ahora os precios van ben, pero bueno, o mes de decembro logo pasa. Houbo boa demanda no mercado, o que axudou a mellorar as cotizacións. Hubo bastante demanda e, bueno, subiron bastante os precios, non? A fina tamén foi bastante ben, a terceira foi sobre 30 e tantos euros, e, bueno, agora faise algo de cartos, por así dicilo, pero acaba moi rápido decembro, e, bueno. Agora a vista está posta na seguinte fase da campaña, prevista para a primavera. Na segunda fase, pois, bueno, pois a ver se fai un xornal, traballamos mes e medio, se pode. Vamos cerrar unha zona grande tamén aí na Misela para, bueno, para a vindeira campaña, porque hai moita cría aí, además hai moita cría de babosa e xapónica, a praia está a tope. A ver se temos a suerte que non veñan riadas, iso é importante, a ver se a nosa lotería que non veñan riadas este inverno, e despois polo ano sí que pode haber boa campaña porque hai moitísima xapónica, ameixa e moitísimo berberecho. O balance final deixa sensacións encontradas no propio sector. Sí, en decembro ben, pero empezamos mal. Bueno, a campaña regular de todo, tirando a mala, porque o mes de decembro solo non é unha, vamos, unha gestión que fagan moitos mariscadores, fan un mes, pero despois non fan bastante, pero bueno. Unha campaña marcada polas dificultades iniciais, que pecha decembro con mellores resultados, pero coa esperanza posta na primavera para poder mellorar os ingresos do sector.